Ola a todos, moi boa noite, como están? Comezamos hoxe actualizando a situación do asilo do Carballiño e esas reclamacións por parte das traballadoras. Hoxe mesmo, o secretario o comarcal da CIGA e algúnas traballadoras reuníanse co alcalde para escoitar a súa petición, despois de que o xulgado dese a razón en canto a despido improcedente a unha desas traballadoras. Os representantes que estiveron hoxe no Concello piden que o alcalde apoye esta volta ao traballo para a traballadora. O secretario comarcal do sindicato CIGA de Ourense estivo esta mañano Carballiño acompañando a varias traballadoras do asilo Irmáns Prieto deste municipio. O colectivo que el representa leva varios meses denunciando unha situación de incumprimento do convenio que aseguran que derivaron en sentencias que condenan a fundación o pago de prestacións que non se estaban a pagar e que deu lugar o despido de dúas traballadoras. Un destes despido xa foi considerado improcedente polos tribunais. O primeiro dos despidos celebrouse xa o, o suizo. A, a carta de despido e as probas das que se intentou valer a empresa son realmente eh, dun ataque impresionante á honorabilidade da nosa compañera, da nosa afiliada, eh, poñendo en dúbida non solamente a súa profesionalidade, sino incluso a súa propia humanidade como, como persona, xa non como traballadora, sino como persona, acusándoa de maltrato deliberado a un, a un interno na, na residencia, e eh, celebrouse o suicio, a pesar de que nos por todos os medios, como diríamos, por terra, mar e aire, intentamos salidas negociadas, salidas intermedias, propuxemos mil alternativas distintas, a empresa negou en banda, a dirección da empresa negou en banda, e chegou a celebrar o suicio. O suicio ten xa unha sentencia e a Sueza declarou o despido improcedente. Agora a empresa debe ou pagar unha indemnización ou readmitir a traballadora. A CIGA reclama que en cinco días, prazo legal establecido, readmitan a esta traballadora. Oxe no Carballiño reuníronse co alcalde Francisco Fumega para facerlle a petición de que vote no padroado en favor desta traballadora. Francisco Fumega recibiu unos no salón de plenos para escoitar a súa petición. Entón, o que estamos exigindo nestes momentos é, dentro do prazo legal de cinco días que ten a Fundación, este prazo remata este xoves, que a Fundación opte pola readmisión da traballadora, opte por reparar o dano que lle fixeron e opte por cumplir unha sentencia que declara que ese despido non teria que terse producido nunca. Está nas súas maus, está nas súas maus. Entón, se si vimos aquí a porta do Concello de Ourens, do Carballeño, perdón, é porque lle mos pedir ao alcalde non solamente que vote na Fundación no padroado pola readmisión, sino que públicamente salga en defensa da traballadora a dicir que esta traballadora ten que volver a traballar no asilo do Carballeño.